A través da súa deputada no Parlamento, Rosana Pérez, o BNG exixe á Xunta de Galicia que estableza un marco de negociación coa Mancomunidade Serra do Barbanza para poñer en marcha un plan conxunto de aproveitamento da planta de Serbia en Lousame. Mediante esta iniciativa é que se sente a negociar entre a propia Consellería e a Mancomunidade precisamente o futuro desas instalacións e o futuro deses postos de traballo. En segundo lugar, que a Consellería e a Mancomunidade colaboren en elaborar un plan de investimentos que poña a andar ese novo modelo, que sea ese punto de partida desa alternativa a Sogama, desa alternativa medioambientalmente máis válida e, en último lugar, que se teñan en conta en todo ese proceso todos os postos de traballo, que non só se deberán manter os que hai, sino incluso potencialos e mesmo agrandalos. Os nacionalistas opóñense ao peche do complexo medioambiental actualmente co vertedoiro colmatado e apostan pola súa modernización para descentralizar a xestión de residuos e manter os postos de traballo. Dentro dunha crise que se ven dando, sobre todo desde a colmatación do vertedeiro, a Xunta tiña dúas opcións. Unha era aceptar o rexeite, é dicir, bueno, pois todo aquel residuo que ten que ir a vertedoiro e pois aproveitar esta planta de Lousame para un pouco aproveitar todas as súas potencialidades de cara á xestión da reciclaxe. Estaríamos falando nese sentido pois de unha colaboración entre a Mancomunidade e a Xunta para un modelo de xestión dos residuos que sexa máis descentralizado, máis sostible, máis eficiente e xerador de emprego. Estamos falando, ademais, pois dunha planta, sobre todo no que representa a triaxe, a separación do lixo, que supón un sector prácticamente na súa totalidade feminizado, e a Xunta o que está abocando, propiciando o abandono desta planta de Serbia é pois a perda de moitos postos de traballo. Dende o BNG responsabilizan a Xunta de impoñer o modelo de Sogama como monopolio, apostando polo peche dunha planta que suporía un sistema de xestión de residuos máis próximo, sostible e respetuoso co medio ambiente.